Xornada histórica para Rías Baixas coa primeira vendima da uva branca Ratiño amparada polo selo da denominación de orixe, unha variedade autóctona centenaria que viviu un longo proceso de investigación e trámites administrativos ata chegar aquí, co impulso da adega de Barro Viña Moraima. Hoxe, nun día que levaban 10 anos agardando, amosaban a súa satisfacción polo resultado do seu traballo. Moraima está moi ilusionada, pero eu personalmente, que fun o que me metín de principio nesto, estou moi ilusionado. Eu non teño fillos, pero esta primeira botella que saila como Ratiño vai ser como o primeiro fillo. E baixo amparo da de Rías Baixas sairá ao mercado coa denominación de Moraima Ratiño, un lanzamento, explican, que xera moitas expectativas. Hai moitísimas expectativas, moitísima xente que probou as vinificacións experimentales e que están moi ilusionados, co viño está gustando moito, apártase moito do perfil albariño, que é o que nós tamén creíamos desde un principio, non? Está bo, pero é outra cousa, non é albariño. E cales son logo as diferenzas do albariño coa uva branca Ratiño? O racimo é moi alongado, a uva moi pequeniña, ten menos tume ca uva albariña, e dá uns viños como cun perfil distinto, que hai que ter cuidado, que non se che vaya de grado alcohólico. Tendo en conta a superficie cultivada desta variedade, a vendima do Ratiño desenvolveuse só ao longo desta xornada. Agardan elaborar unhas 1000 botellas. Coas cifras que se barallan en Rías Baixas, isto vai ser casi ridículo, pero nos vamos a meter alrededor de 1000 kilos. Vale, temos sobre 900 metros inscritos no Consello Regulador, de varios socios. Nalgúns sitios non hai nin viñas, hai cepas mezcladas polo medio, que por eso nos dou tantísimo traballo, e nos sacamos dános a impresión de que imos a sacar alrededor de 1000 botellas este ano. E aínda que no mercado estadounidense teñen interese en mercar todas esas botellas, na adega queren tamén vender aquí parte para dar a coñecer esta variedade. De cara ao futuro avanzan, o obxectivo é expandir o Ratiño para que gañe peso. A partir de agora o que temos que empezar é a plantar, e este ano xa pedimos para facer 4000 cepas para o ano que ven. Para o ano que ven xa vamos a facer unha parceliña moi chula en Meis, e aquí vamos a facer un par de parcelas pequenas máis. E xa a longo prazo soñan con medrar ata tal punto que o Ratiño se converta nunha opción competitiva dentro do mercado nacional e internacional.